Que tal, saúdos? Falece un mergullador no Grove mentres realizaba labores de extracción de navalla preto da Toxa. A vítima é un home de Vilanova. Os feitos ocorreron este mediodía logo de que o varón tivese un problema co equipo de respiración mentres estaba somerxido. Vémolo dentro duns minutos, antes titulares. Condenados a 5 e 6 anos e medio de prisión os autores dun intento de homicidio en Ribeira. Os feitos aconteceron en 2023 cando feriron de gravidade a un home tras acoitelalo e dispararlle cunha arma de fogo. Os acusados aceptaron as penas impostas tras chegar a acordo entre as partes. Os 4 alcaldes da Mancomunidade Barbanza-Arousa fan fronte común contra Altri. Rexeitan o proxecto da macrocelulosa polo grave impacto ambiental da comarca, así como as consecuencias sobre o suministro de auga en todos os concellos que dependen do Ulla. Na Pobra, entre tanto, están a preparar un dispositivo de tráfico especial ante a previsión de que a manifestación do sábado sexa multitudinaria. A unitaria de Lamas no concello de Moraña busca rapazada para evitar o peche. A escola infantil precisa que se matriculen 2 nenos pro próximo curso antes deste xoves. Se non o conseguen, a Xunta vai pechar o centro. A mestra fai un chamamento ás familias da zona. Seguen avanzando os preparativos do Campeonato do Mundo de Triatlón Multideporte que acollerá Pontevedra en xuño. Está prevista a participación de máis de 4.000 deportistas e a chegada de máis de 15.000 visitantes á cidade. Para facer posible todo isto, as administracións e entidades colaboradoras achegarán un orzamento de 2,9 millóns de euros. E 6 autoras danse cita no libro As poetas da colección Salnés. Trátase dunha publicación impulsada por Galaxia coa que se conmemora o 75 aniversario da editorial. Un poemario que serve tamén de homenaxe á célebre colección Salnés creada en 1961 de poesía en lingua galega. Foi presentado hoxe en Carril. Están vendo as novas do día en Canal Rías Baixas. Comezamos por esa fronte común dos alcaldes de Barbanza-Arousa contra Altri. Os 4 alcaldes da Mancomunidade Barbanza-Arousa fan fronte común contra Altri. Rexeitan o proxecto da macrocelulosa polo grave impacto ambiental na comarca, así como as consecuencias sobre o suministro de auga en todos os concellos que dependen do Ulla. Aínda que xa fixeran público o seu posicionamento, os alcaldes da Mancomunidade Barbanza-Arousa volveron expresar o seu rexeitamento unánime ao proxecto da planta de celulosa de Altri tras a declaración de impacto ambiental positiva. Son moitos os motivos que sustentan esta frontal oposición, especialmente os problemas de contaminación que a planta pode ocasionar na ría de Arousa, da que dependen máis de 15.000 empregos directos e 50.000 indirectos. A cifra supera con moito os 15.000 empregos directos, pero ademais o sector do mar deixa en terra outros 50.000 postos de traballo indirectos. Trátase da cadea de transformación que abrange as depuradoras, cosedeiros e transformadores, alén de outros sectores como os estaleiros. Na Barbanza, a cadea Mar-Industria xerou no ano 2021 o 76% da súa riqueza e hai máis de 150 empresas da cadea cunha facturación que chega prácticamente aos 3 millóns de euros. A gran demanda de auga é outro dos factores determinantes, posto que a factoría captaría 46 millóns de litros diarios, comprometendo seriamente o suministro de auga non só nos concellos do Barbanza, senón tamén en todos aqueles que dependen do Ulla. Estamos falando dunhas cantidades inmensas de auga, por poñer un exemplo, equivalente ao que consume toda a provincia de Lugo, e que van afectar aínda máis a un río que xa en moitos dos seus tramos ten serios problemas de contaminación, non? Por un lado, vamos a afectar ao seu caudal pola cantidad de auga que necesita esta factoría para traballar diariamente e, por outro lado, vamos a incrementar esta auga que participou neses procesos industriais e químicos dos que falaba. Por tanto, diminuímos o caudal, diminuímos a capacidade do río para soportar esta carga contaminante que se vai producir, o que vai afectar, por suposto, insisto, a estes puntos nos que xa se ven registrando estes problemas de contaminación e vai afectar, en última instancia,
a todo o ecosistema do río de Arousa, que, como estamos vendo tamén nos últimos anos, é tremendamente sensible a todas estas circunstancias que se están dando río arriba, non? Os alcaldes fan un chamamento á cidadanía para secundar a mobilización do sábado na Pobra, co fin de facer visible o rexeitamento social a este proxecto, no que Galicia, din, se xoga o seu futuro. A gran contestación social que xera o proxecto de Altri augura unha mobilización multitudinaria. A Pobra prepárase para recibir este sábado a máis de 10.000 persoas, polo que o Concello está a traballar na organización do dispositivo. Esta mañá tiña lugar unha reunión coas forzas de seguridade para coordinar o operativo de tráfico, establecendo os distintos accesos á vila e zonas de estacionamento. Se va a falar agora máis en concreto, pero zonas para estacionar, como vamos a facer para entrar no Concello, ou sea, as vías de conexión que vai a haber, as carreteras que se van a cortar. Bueno, a verdade é que se espera unha cantidade, como se dicen, moi grande de participación. Unha cifra tan grande de xente pois pode colapsar a Pobra. A Pobra é un lugar pequeno, se falamos de 10 ou incluso 15.000 persoas, como se está falando, pois pode dar lugar pois a algún tipo de problema. Entonces, bueno, estamos, xa che digo, o sea, dentro ás 12:30 temos unha reunión pois ca Garda Civil, ca Policía, con Protección Civil, e vamos a ver pois como dispoñemos todo o dispositivo de seguridade, porque é importante, evidentemente, afrontar este tema con tanta xente. E, ademais, bueno, precisamente iba a falar ahora tamén cos demais alcaldes, a ver se desde Protección Civil, pois, bueno, pois podemos ter colaboración, que seguro que sí. Víamolo en portada, falece un mergullador no Grove mentres realizaba labores de extracción de navalla preto da Toxa. A víctima é un home de Vilanova. Os feitos ocorreron este mediodía logo de que o varón tivese un problema co equipo de respiración mentres estaba somerxido. Recolleuno unha embarcación despois de que un garda rural dera a voz de alarma a través dunha chamada ao 112. Ese barco levou o mergullador ata o porto do Corgo, onde os efectivos sanitarios tentaron reanimalos en éxito ata que entrou en parada cardiorrespiratoria. O 061 mesmo enviou ao Grove un helicóptero, pero nada se puido facer por salvarlle a vida. Ata o porto do Corgo tamén se desprazaron efectivos de emerxencias do Grove e a Garda Civil. Agora investiganse as causas do accidente para determinar que fallou no equipo de mergullo. O suceso provocou unha fonda conmoción en toda a ría, xa que o home pertencía á confraría de pescadores de San Martiño, que agrupa a traballadores da Vilameca, Meaño, Cambados, Vilanova e Sanxenxo. Condenados a 5 e 6 anos e medio de prisión os autores dun intento de homicidio en Ribeira. Os feitos aconteceron en 2023 cando feriron de gravidade a outro home tras acoitelalo e dispararlle cunha arma de fogo. Os acusados aceptaron as penas impostas tras chegar a acordo entre as partes. Tras o aprazamento do xuízo o chegar a acordo entre as partes, esta semana celebrábase na Audiencia Provincial a vista de conformidade. Os dous acusados de tentar matar a un home en Ribeira na madrugada do 21 de maio de 2023 aceptaron as penas de 5 e 6 anos e medio de cadea respectivamente. O delito de tentativa de homicidio, polo que se lle impuxeron 5 anos a cada un, súmase nun dos casos, outro ano por tenencia ilícita de armas e 6 meses por graves ameazas. Deberán, ademais, aboar 60.000 euros en concepto de responsabilidade civil, dos cales xa metade foron depositados antes de alcanzar o acordo. No que respecta aos outros dous acusados dun delito de encubrimento, posto que axudaron os autores da agresión cando tentaban fuxir cara a Portugal, acordouse a suspensión da pena de 6 meses de cadea se non reinciden nun período de 2 anos. Bueno, seguimos con máis asuntos de actualidade. En Pontevedra, o Partido Popular entra tamén no debate aberto sobre o Plan Especial de Protección e Reforma Interior e Conservación Artística da Zona Vella, o coñecido como Peprica. O voceiro Rafa Domínguez recuperou a moción que os populares conseguiron sacar adiante no pleno de abril do ano pasado, na que se instaba o Concello a iniciar os trámites para incluir modificacións nesta ordenanza. O obxectivo, aseguraban, pasaba por mudar a estrategia do BNG de dividir pola
hora de convivir no centro histórico. Reclama Domínguez que dende o goberno local senten a dialogar cos afectados polos peches dos locais de ocio nocturno, co Colexio Oficial de Arquitectos de Galicia, co Centro Comercial Urbano Zona Monumental e coas asociacións de veciños da zona para buscar unha solución definitiva que naza din do consenso. Os populares defenden que unha revisión rigorosa do PEPRICA permitiría adaptar o plan ás demandas actuais e acusan o alcalde de optar pola vía do enfrontamento en lugar de atopar un punto de equilibrio entre o desenvolvemento económico e social do casco histórico xunto á protección do patrimonio. Agora reclaman a creación dunha comisión técnica e independente para dar os primeiros pasos na revisión desta normativa. Seguimos en Pontevedra porque o Concello apura os prazos para sacar adiante o proxecto de renaturalización dos gafos, mentres o estudo encargado ultima os detalles antes da presentación ao público prevista para este venres. O goberno local mantén a intención de licitar a obra este ano e canto antes. O obxectivo é non perder a axuda europea no marco da Fundación Biodiversidade concedida ao proxecto. O custo total da intervención roldará os 4 millóns de euros, mentres que a achega europea sitúase nos 2,2 millóns. O obxectivo é que este licitado, que este axudicado neste ano e canto antes millor. Por qué? Porque iso supón, na práctica, que a obra se vai a facer. Ese é o obxectivo. Despois, o que se pode xustificar a conta dos fondos, se é todo, se é parte, ou que sexa, me parece que é un obxectivo complementario. De feito, entre que o Concello pague o 60%, que máis ou menos o proxecto, ou pague o 70%, ou pague o 50%, creo que a diferencia non é obra deste calibre, non é o asunto. O obxectivo é, se non temos licitado este ano, ou sea, se se perden, non, se non hai os fondos, porque se acaba o plazo, non sei que, entón sí que igual nos topamos con que isto hai que darlle outra vez, pois, algúns anos de prórroga. A unitaria de Lamas no Concello de Moraña busca rapazada para evitar o peche. Vémolo despois da publicidade. Aquí continuamos nas novas do día en Canal Rías Baixas. A unitaria de Lamas no Concello de Moraña busca rapazada para evitar o peche. A escola infantil precisa que se matriculen 2 nenos para o próximo curso antes deste xoves. Se non o conseguen, a Xunta pechará o centro. A mestra fai un chamamento ás familias a que aposten polo modelo educativo que se ofrece neste tipo de escolas, moito máis próximo e apegado á contorna. Entramos na escola infantil de Lamas, no Concello de Moraña, xusto a hora da merenda e a piques de saír xogar ao patio. Nesta unitaria hai 6 nenos e nenas, dos que varios van marchar ao rematar este curso. Así que o problema está de cara ao ano que ven. Faltan 2 pequenos para chegar ao mínimo preciso para estar aberta. Temos 6 alumnos este ano, pero 4 marchan en xuño para a primaria, entón quedamos só con 2. Temos 2 nenas para entrar, que son irmás dos que marcha, pero faltaríannos 2 nenos máis e non conseguimos atopar. A situación é especialmente delicada porque o prazo para matricular a rapazada remata este xoves. A mestra fai un chamamento ás familias para que aposten por este centro. Estamos niso, pero está sendo moi difícil. E se fora pois un ao mellor aínda, pero faltan nos 2. Entón, nada, a ver, a esperanza aínda a mantemos, o prazo acaba agora o día 20, o xoves, pero, bueno, sempre hai un pequeno prazo para eso, as familias que en último momento pois se nos queiran matricular. Noelia recoñece que este tipo de centros teñen algunhas desvantaxes, pero pola contra pon en valor o modelo educativo que aquí se imparte, adaptado ás necesidades de cada neno, próximo e apegado á contorna. É un mundo totalmente distinto. Aquí é contacto diario. Participan moitísimo as familias, están moi involucradas. Temos moi en conta a contorna, a ver, temos un patio aquí diante este que vedes, xenial, é un patio traseiro espectacular, todo verde, aproveitamos o tempo, cando o tempo permite, aproveitamos para estar fora e facer actividades ao aire libre. A rapazada dá boa conta do ben que o pasan neste espazo, entre eles hai unanimidade en que o mellor de vir a esta unitaria é poder xogar ao aire libre. Gústame xogar fora, a peluquería. Ir al patio. Sí, e que facedes no patio? Jugar.
Jugar en el patio. ¿Por qué? Porque me divierto moito. Me gusta máis estar en el patio. Por qué? Porque hai muchos juguetes. Xogamos a moitas cousas. Pero aquí o apego a contorna vai moito máis alá. Por exemplo, estes días están descubrindo os segredos do Concello de Moraña. Pintaron un mapa coas parroquias e tamén o escudo municipal. E hoxe estiveron traballando na fabricación duns menires. Estamos facendo un proxecto sobre Moraña, non? Coñecer pois a nosa aldea, pero tamén o Concello en xeral. Esta semana comezamos coa arte rupestre en Moraña, que tamén hai moito. Entón comezamos co menhir da Lapa, de Gargantáns. Estábamos facendo agora unha réplica en pasta de modelar, cada un o seu propio menhir. Logo de crear o seu propio menhir, a rapazada encargouse de limpalo todo. Logo volvemos ao patio, onde teñe moito que facer recollendo as follas que caeron co vento estes días. Noelia, mestra, aproveita para reflexionar sobre as experiencias que poden vivir aquí os pequenos fronte un colexo grande. Tamén a importancia que teñen aquí as familias. Veñen a traerchos para hasta falar un ratiño á mañá. Pois mira, o neno hoxe pasou un pouquiño de mala noite, a ver como estás. O contacto é todo moito máis habitual. Noelia leva 3 anos nesta unitaria. Antes estivo na de San Lourenzo, tamén en Moraña, que logrou non pechar matriculando ali a súa filla. Logo de salvar aquel cole, vai no intentar con este que, cousas da vida, é a primeira vez na súa historia que se atopa nesta situación. Seguimos con outros asuntos. Ribeira estrea 2 aseos públicos autolimpables. Están situados no Paseo do Touro e nas Avesadas. O obxectivo do Concello é seguir ampliando estes equipamentos en distintos espazos públicos do municipio. Xa están en funcionamento os 2 novos aseos públicos que habilitou o Concello de Ribeira ao comezo do Paseo do Touro e nas inmediacións do Parque das Avesadas. Supuxeron un investimento de máis de 100.000 euros con cargo aos fondos Next Generation, cos que virán satisfacer unha bella demanda da veciñanza. É un investimento que facemos no centro urbano de Ribeira por valor de máis de 100.000 euros e que ven a resolver unha demanda histórica da veciñanza de Ribeira. Levábamos moitos anos demandando uns servizos accesibles, funcionais para toda a poboación do noso concello e tamén para todas as persoas que nos visitan no tempo estival. E hoxe, por fin, damos cumprida esa promesa, non? Esa petición por parte dos veciños e das veciñas de Ribeira. Están instalados en 2 puntos estratégicos do noso concello, que hai moita concorrencia de persoas ao longo de todo o ano, especialmente na época estival. Un deles é esta zona do Paseo do Touro banda ao Río, que é moi transitada por persoas maiores e por parte de toda a poboación que quere facer deporte e disfrutar do seu tempo libre, e o outro está situado no barrio ribeirense das Avesadas, nese parque infantil que se emprega por parte de toda a poboación ao longo de todo o ano, non? As novas instalacións están dotadas da última tecnoloxía cun sistema de autolimpeza e materiais de seguridade para previr os actos vandálicos. Son completamente autolimpiables e, por tanto, despois de cada 5 usos, o aseo baldéase na súa totalidade. Tamén son ecoeficientes porque teñen luz natural, reducción do consumo de auga, e tamén teñen sistemas de seguridade e imos para evitar calquera tipo de acto vandálico ou de problemas de seguridade van a estar abertos entre as 7 da mañán e as 11 da noite. Creemos que é un horario axeitado para este uso e, por tanto, polas noites estarán completamente pechados para garantir esa seguridade e que ningunha persoa poida quedar dentro destes baños, non? Estes 2 aseos veñense sumar os xa dispoñibles no Paseo de Coroso na estación de autobuses. A intención do Concello é seguir incorporando máis equipamentos accesibles e funcionais nos espazos públicos. E de Ribeira marchamos a Taboiro. Ali o Concello procedeu á renovación do barco situado no xardín de acceso ao municipio dende a autovía do Barbanza, en Vilariño. Segundo explican dende o Concello, que había anteriormente atopábase en moi mal estado e a súa reparación era xa inviable, de aí que se optara polo seu cambio. O novo barco, xa un emblema do municipio, foi unha doazón realizada por un veciño da localidade. Hoxe celebrouse en Pontevedra unha nova reunión do comité organizador da gran cita deportiva que neste mes de xuño vai acoller a cidade, o Campeonato do Mundo de Triatlón Multideporte. As cifras avalan a súa relevancia. Está prevista a participación de máis de 4.000 deportistas e a chegada de máis de 15.000 visitantes á cidade. Para facela posible, as administracións e entidades colaboradoras achegarán un orzamento de case 3 millóns de euros.
Pouco máis de 3 meses quedan para que Pontevedra volva a coroarse como a capital mundial do triatlón. Do 20 ao 29 de xuño a cidade acollerá o Mundial Multideporte desta disciplina, que engloba os campeonatos de ata 6 modalidades deportivas. Non é algo novo para a cidade, que xa acolleu este Mundial no 2019. Pontevedra es un valor y un seguro para la Federación Española, y el reto que tiene Pontevedra 2025 es Pontevedra 19. Después de lo que pasó en el 19 nos ha superado lo que vivimos aquí en el año 19. O sea que el reto de Pontevedra es la propia Pontevedra y lo que hizo en el pasado. Y aspiramos a mejorar lo que pasó. Hoxe celebrouse unha nova reunión do comité organizador. Desta volta centrouse nos diferentes asuntos económicos. Non en van o orzamento ascende aos 2,9 millóns de euros. Desta contía as inscricións cubrirán preto dun 25%. O Concello de Pontevedra, obviamente, fai un esforzo grandísimo, aparte do esforzo de especie, estamos por encima dos 860.000 euros destinados a esta competición. Este evento ten unha proxección internacional moi grande e se hai algún altavoz perfectamente medible, pues é un evento donde que van a vir 14.000 personas de todo o mundo. Las previsiones siguen siendo las que teníamos, en torno a 4.000 deportistas, en una previsión que nos gusta siempre ser conservadores, en unas 15.000 personas, 12-15.000 personas las que nos visitarán durante los 12 días de eventos. En la celebración de la gran final del año pasado dejó en un impacto en la economía de la ciudad de Torremolinos casi 44 millones de euros, que se dejó sobre todo en todos os sectores. A cita volverá a contar co apoio da Deputación e da Xunta de Galicia. As dúas administracións manifestaron a súa vontade de colaborar económicamente. Mesmo dende o Goberno autonómico agardan incrementar a partida a través de Turismo de Galicia. Y desde el punto de vista de la financiación, la Xunta va a seguir estando, va a superar la mayor financiación que haya hecho hasta ahora en estas ediciones anteriores. Que la Diputación ahora mismo va a poner un presupuesto de 100.000 euros y el resto será dentro de lo que es el convenio entre la Diputación y el Concello de Pontevedra. No 2019 o Mundial contou cun orzamento de 1,3 millóns de euros. Neste 2025, ademais do incremento generalizado dos prezos, a cita contará con máis probas deportivas. Rianxo vai conmemorar o Día Mundial do Autismo cunha programación especial orientada a reivindicar a necesidade de contribuir a mellorar a calidade de vida das persoas que padecen este trastorno. Entre as actividades a realizar figura unha andaina solidaria que o Concello organiza da man da Asociación Barbantea. A cita será o domingo 6 de abril. O éxito da primeira edición da andaina solidaria da Asociación de Trastornos do Espectro Autista do Barbanza, Barbantea, celebrado o pasado ano en Boiro, levou a esta asociación a volver a organizala. Coa intención de manter un carácter rotatorio, a súa celebración terá lugar esta vez en Rianxo, o vindeiro domingo 6 de abril. Partirá ás 10 da mañá dende a Praza da Virxe da Guadalupe para realizar un percorrido polo paseo marítimo duns 5 kilómetros de nivel sinxelo. As inscricións na proba poden realizarse na web de M-Sports ou ben no propio Servizo Municipal de Deportes. Unha proba que terá unha inscrición de 5 euros para todas as persoas, excepto os máis cativos de 0 a 3 anos, que será gratuito para eles. Tamén contaremos cunha fila cero para quen queira aportar un pouquiño tamén con esta asociación. Decir que o 100% da recaudación dos inscritos será donado para a asociación. O obxectivo deste evento é dar a coñecer o trastorno do espectro autista e favorecer a inclusión das persoas que presentan esta condición como parte activa e enriquecedora da sociedade. Queremos darlle máis visibilidade para que a sociedade se vaya a facendo a inclusión das persoas autistas, porque non son enfermedades, como xa dixen, senón son trastornos
que hai que aprender a convivir con eles da mesma maneira que eles aprenden as normas sociais para poder convivir con nós. Ademais, durante os días previos a esta andaina, levaránse a cabo tamén diferentes actividades formativas e divulgativas orientadas aos clubs deportivos do municipio, entidades asociativas e tamén ao conxunto da veciñanza. Son dúas charlas que temos repartidas en dúas tardes, a cal serán o próximo luns 31 de marzo e o luns seguinte, que creo que é o luns 7 de abril. E están dirixidas a entrenadores, equipos directivos e asociacións donde consideramos que é importante entrar aí e poder botar unha man e saber como atender a estes rapaces. E por segundo ano consecutivo, a Pobra volverá a conmemorar o Día Mundial da Poesía. Será o 21 de marzo cun recital poético a cargo de 4 escritores da comarca. Os seus versos irán acompañados con música e voz da soprano Esperanza Mara. O novo auditorio Vitoriano García Martí, situado no Museo Valle Inclán da Pobra, acollerá o recital poético organizado polo Concello para conmemorar o Día Mundial da Poesía. Intervirán 4 escritores da comarca: Manuel Teira, Anxos Castro, María Fernández e Manuel López Rodríguez, co acompañamento musical de Esperanza Mara. En este recital deste ano, que vai ser o venres 21, este ano coincide propiamente co Día Mundial da Poesía, ás 8:30 no novo auditorio de Vitoriano García Martí. Pois este ano no recital vamos a contar con Manuel Teira, con Anxos Castro, con María Fernández e con Manuel López Rodríguez. Eles porán a súa voz nos seus propios versos e eu creo que o van a facer moi ben. Son 4 poetas moi interesantes para a nosa comarca. E tamén estarán acompañados coa música e coa voz da soprano Esperanza Mara, que ano pasado tamén nos fixo unha performance e adaptou un pouco os temas que tocou pois a cada poeta. A intención do Concello é que sexa un acto participativo, polo que anima os veciños a sumarse recitando versos propios ou de outros poetas. Os que así o desexen teñen unha cita este venres 21 ás 8:30 da tarde. 6 autoras danse cita no libro As poetas da colección Salnés. Trátase dunha publicación impulsada por Galaxia coa que se conmemora o 75 aniversario da editorial. Un poemario que serve tamén de homenaxe á célebre colección Salnés creada en 1961 de poesía en lingua galega. Neste novo libro, presentado esta mañá en Carril, inclúense textos de autoras como Xoana Torres, María do Carme Krukenberg ou Pura Vázquez. No ano 1961, a editorial Galaxia creaba a colección Salnés de poesía en lingua galega. Agora, no 2025, e coincidindo co 75 aniversario da editorial, nace o libro As poetas da colección Salnés. Da introdución e a selección dos poemas se encargouse a mestra Patricia Arias. Unha das ideas que nos pareceu atractivas foi as mulleres na editorial. Cales foron as primeiras mulleres en Galaxia e cales foron as primeiras autoras de posguerra. Caeu nas miñas mans así un pouco de rebote esta escolma e esta introducción, pero confeso que primeiro paseino moi ben e logo descubrí moitas cousas sobre elas que eu non sabía. As primeiras poetas de Galaxia. O libro recolle textos das consideradas primeiras mulleres poetas de Galaxia. Son Xoana Torres, María do Carmo Krukenberg, Pura Vázquez, María Manuela Couto Viana e Anne-Marie Morris. O primeiro que eu vou dicir é que hai 2 mulleres, unha portuguesa, María Manuela Couto Viana, e unha norteamericana, Anne-Marie Morris, que nos anos 60 están publicando en Galaxia. Galaxia é unha empresa dirixida e organizada por homes, pero por homes que teñen a sensibilidade de darlle voz ás mulleres. Este libro forma parte das propostas culturais impulsadas por Galaxia para celebrar os seus 75 anos de vida. Unha das actividades que consideramos cando programamos o ano era crear unha biblioteca 75 anos, coa intención non tanto de incidir no carácter resistente do proxecto Galaxia nos anos 50, sino tamén do seu carácter innovador, do seu carácter modernizador da cultura galega nun escenario realmente escuro como era os anos 50. As poetas da colección Salnés presentouse esta mañá no Gato Negro de Carril. O acto asistiu tamén a concelleira de Cultura de Vilagarcía.
75 anos da editorial Galaxia e ademais que non se entende a cultura galega, a cultura literaria galega sin Galaxia, é todo un símbolo moi importante para a cultura galega, así que estos 75 anos debemos celebrarlos todos os galegos e as galegas, porque, bueno, é historia viva, non, da nosa comunidade. E da poesía no Salnés, a banda deseñada en Pontevedra porque o Festival Vedra Gráfica cambia de data neste 2025. A cita adiántase o 22 de maio para evitar coincidir co Campeonato do Mundo de Triatlón Multideporte. Esa importante cita desenvolverase na última semana do mes de xuño. Onte os organizadores, tanto Concello como Garaxe Hermético, reuníronse con representantes das librerías da cidade para trasladarlle as ideas de cara a esta terceira edición. Así, a Praza da Ferrería repite como epicentro do festival. Aquí instalarase unha carpa que acollerá as tendas das librerías editoriais, as presentacións de libros, sinaturas de autores e outras actividades da programación. Neste 2025, Vedra Gráfica aspira a consolidarse como un punto de encontro entre creadores, lectores e profesionais do sector para achegar ao público xeral a variedade de obras da considerada como novena arte. E Orbil, a mascota do Salón do Libro Infantil e Xuvenil de Pontevedra, presentou hoxe en sociedade a súa curmá Marcelín. Este ano a cita dedícase ao mundo do cinema, unha temática máis que a caída para ela. Ademais de ser a curmá de Orbil, é directora de cinema en Francia. Por iso, durante os actos de promoción do evento e nas actividades da súa programación, poderemos identificar a Marcelín porque levará postos diferentes elementos da súa profesión, dende unha boina ata unha claqueta. Tamén estará equipada con distintos obxetos representativos da cultura francesa. Hoxe esta nova mascota do salón visitou xunto a Orbil a rapazada da Xunqueira 1. Pois con Orbil e Marcelín rematamos. De contado chega o programa Falemos. A actualidade continúa en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. Como sempre, graciñas por estaren aí.